Gracias a Redondela en Curto, que nos dá ese apoio, que nos dá esa base para estar metidos dentro do festival, que para nós é importantísimo. Sin eles pois sería moito máis complicado, non? Este ano para nós foi moi satisfactorio porque melloramos en todos os aspectos. Este ano convocamos en solitario pola nosa conta a sección Andaina e tuvemos máis de 200 películas recibidas, o sea que para nós xa é un logro. Si ben non cumplían todos os requisitos que pedían as bases, pero sí que hubo gran cantidad de películas. E pola parte do público, pois estupendo, porque en escolares aumentamos, acabamos con un balance moi positivo, tanto mestres, colexios e os rapaces pois valoraron positivamente todo, o sea que moi ben, non podemos falar de outro modo. Tuvemos pois 4 intervencións que en cada unha delas os rapaces pois disfrutaron das palabras que lles ofreceron e das súas vivencias que nos contaron, tanto a modo particular como despois nunha mesa redonda que celebramos o venres con ciclos formativos de educación, e aí tamén se traballou o tema da inclusión laboral e quedamos moi satisfeitos da acollida. Foi unha experiencia nova que salíamos á calle por primeira vez, non só o apartado da visión, das películas e despois da charla, sino que fixémonos traballar un pouquiño e poñerse nas mans dunha persoa con diversidade funcional e foi unha experiencia moi bonita. Pero a intención é seguir medrando, dar novas oportunidades e novas visións ao cine e á discapacidade para que a xente vaya tomando unha conciencia de normalización, sobre todo, porque, como podemos comprobar, estas persoas son tan capaces como calquera de nós ou máis, porque nos demostran que teñen un espírito de superación moitísimo maior.